Buscan un home que desapareceu aquí, na zona de Pontevea. Comezamos. Señoras e señores, sexan benvidos a este xornal semanal. Un xornal semanal que trouxemos ata a fronteira entre Couso e Pontevea, a fronteira entre a Estrada e Teo. E é que nesta zona, o pasado mércores desapareceu un home duns 52 anos de idade. A voz de alarma douse no momento no que apareceu o seu coche aparcado no estacionamento da praíña de Couso, coas portas abertas, as chaves postas e pertenzas dentro. O seu corpo apareceu pasadas as 3 da tarde deste sábado no Ulla, a 200 metros de onde deixara o seu coche. No operativo participaron efectivos da Garda Civil e de Emerxencias, así como mergulladores da Policía Autonómica, da Garda Civil e o equipo de drons da Áxega. E cambiamos de tema porque esta mesma semana pintouse a nova zona de estacionamento en Pérez Biondi e Sampaio. Entre as novidades atópase a inclusión dunha zona para usuarios da farmacia. O BNG acusou a Louzao e a Rueda de ser os responsables do mal estado no que se atopa o firme da PO 214. Por outra banda, o PP provincial reclamou a dimisión de Óscar Puente polo mal estado no que se atopan as estradas nacionais na comarca. Dende esta semana estanse facendo parcheos na Nacional 640. Este venres celebrouse un encontro informal entre xuventude e políticos. Convidouse a todas as formacións, aínda que só acudiron PSOE e BNG. E serviu para coñecer as necesidades da mocidade estradense. Este evento tivo lugar na mesma semana na que a estación fixo o balance do seu 2025. O Centro Xuvenil pediu que a Administración os apoie máis despois de que os rapaces conseguiran mobilizar máis cartos dos que aportaron os entes públicos. Esta semana no Politicando, Luís López Bueno propuxo crear un espazo de encontro interxeneracional. O espazo que ele elixiría sería o antigo edificio xudicial. Comeza a entrega de tarxetas para abrir os contedores marróns. A parada de taxis da Farola trasladouse temporalmente á Praza do Concello. O Tribunal Superior de Xustiza confirma a absolución dun home acusado de violar a súa parella. As Xirmás Porto, as encargadas do Talabombillas, recibirán o Premio á Labor das Mulleres. A Asociación Mulleres Rurais vai recoñecer a Aurora Sánchez, Pilar Bernárdez, Carmen Oca e Anxos Pais. Queixas pola sucidade existente na Avenida de Santiago, ao que se suma o mobiliario mal estado. Rompe unha tubaxe entre as rúas Cerdedo e Pintor Maside. E saiban que o 22 de marzo vaise celebrar a Festa do Maior. Será no Coto Ferreiro e para evitar o episodio do ano pasado no que parte dos comensais quedaronse en segundo prato, o Concello este ano inclúe no contrato as cantidades mínimas de comida. Deseñouse un menú co que é complicado non fartar. E así rematamos este xornal semanal. Moitas grazas por estar aí e vemos.